O protagonista do programa de hoxe non é un amor imposible, nin é un lugar, nin sequera unha persona, pero axudounos moitos galegos durante moitos anos e en traballos moi difíciles e ademais cantando. Falamos do Carro. Esta é unha canción moi pegadiza que lle temos moito cariño, porque durante moitos anos había carros nas aldeas, agora están xa prácticamente desaparecidos. E é unha canción que ten un vínculo moi especial coa terra. De feito, naceu dela, logo xa o veremos. Pero non é só unha canción a un carro, sino que é unha canción que lle canta a nai da nosa cultura, a aldea tradicional galega. Non canta na cha ninguén. Como a madeira da que está feito, a orixe da canción O Carro hai que buscala na terra cha. Alí naceron o autor da letra, o poeta Manuel María, e quen lle puxo música, Baldomero Iglesias, que daquela formaba parte do grupo Fuxan os Ventos. Cando a gravaron, en 1977, converteuse inmediatamente nun himno popular. O Carro é un emblema na música deste país. Dos máis fermosos da música folk galega. Música moi popular para un poema popular e destinado tamén para o povo. Un contido simbólico pois forte. Esa peza que te achega máis á terra, non? Ao sentir do país galego. Non canta na cha ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señaldade me espanta. Non canta na cha ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señaldade me espanta. Non hai canto tan fermoso, fino como un asubiño, aunque as vegadas saudoso, faise no arrechouchiño. Non canta na cha ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señaldade me espanta. E o meu carro é cernadura, sábese carballo e freixo, que fermosa a súa feitura, que lixereza do eixo. As cousas vanse aledando por onde o meu carro pasa, carreta merva brogando, traime a colleita pra casa. Non canta na cha ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a señaldade me espanta. Manuel María naceu en 1929 en Outeiro de Rei, no seo dunha familia acomodada de labregos. Na súa casa non viviron a miseria e a fame de posguerra, pero el sempre se sentiu moi próximos que si sufrían esas privacións, as clases obreiras, a vida de labranza e a terra. Esas inquedanzas que o levan a participar activamente na política galeguista expresas tamén na súa poesía. O libro Terra Cha, no que se inclúe o poema O Carro, é un canto á vida labrega en plenitude. E se o Carro naceu dun profundo amor á terra, o autor da música, Baldomero Iglesias Mero, tamén é chairego, naceu en Vilalba, pero agora vive aquí, en Xanceda, no concello de Mesía, é profesor, e leva máis de 37 anos dando clase, coñéceno como profesor das barbas. Imos falar con el. Mero naceu na Terra Cha 22 anos despois que Manuel María. Dende moi novo admirou o escritor, que era amigo da familia e que o inspirou no traballo a prol da cultura galega. Un traballo que comezou no grupo Fuxan os Ventos, cos que gravou O Carro. Vaya canción chula que fixeche, Pois xa ves, a confluencia feliz dunha letra feliz de Manuel María e unha música que apareceu naquel momento de inspiración. Pasé a primeira, maiáchelo. É a primeira que eu fixe. Era un soño
poñerlle música a un poema que falara da matria original da Terra Chá. Temos aquí o libro onde ten Manuel María o poemario Terra Chá, que editou no 54, Sí. e que che dedico aquí, a ti, pon de chairego a chairego. Exactamente. E aquí tes apuntados ti os acordes. Como foi ese momento? Estaba en Lugo, na casa dos meus Cuartiño. pais, nun cuartiño pequeno, no meu dormitorio. Éramos moitos irmãos, tiñamos que compartir o cuarto, collín unha guitarra que tiña moi pobre, moi miserable. Eu sabía moi pouquiños acordes de guitarra e co que tiña que confeccionar unha canción. Bueno, pero sonaba. Sí, no, e ademais a mí sonoume ben, tanto así que anotei os acordes e empecei como se empeza unha canción, é dicir, primeiro entreche pola cabeza, mándala ao corazón, e do corazón volva á boca, feitos sons ou palabras, e entonces non canta na cha ninguén, tiña que ser non canta na cha ninguén, e ir co carro. Xa pillache ese ritmo lento que tiña que levar, non? Este, Tiña que como levar que vai no carro. o paso dos animais que levaban o carro, lóxicamente. Porque é un canto reflexivo dende dentro, non? Como dice. É un canto íntimo. Cantos anos tiñas cando lle puxeche música a este poema? Eu tería 18 anos, 19, por aí andaría. Eres un rapazolo. Era un rapaz. Por aquel entonces estaban moi prohibidos estes libros, non había libros en galego. Esta era unha excepción dentro da librería da casa. Mais de 30 anos despois a canción está aí e é case un himno en Galicia. Pois sí, e concederonlle pois moitos beneficios de honra a esta canción. O Manuel decía que el non concibiría xa a canción do carro se non era baixo estas notas musicais. Eu daquelas que era un rapaz, non me cabía no peito, non sabía que facer con tanta baba, non que se me caía con tanta baballa. As cousas vanse aledando por onde o meu carro pasa, a carreta merva progando, traime a colleita pra casa, non canta na cha ninguén, por eso o meu carro canta, canta o seu eixo tamén, e a señardade me espanta, non canta na cha ninguén, por eso o meu carro canta, canta o seu eixo tamén, e a señardade me espanta. Manuel María clama nesta canción contra o despoboamento do rural. Non é unha cantiga saudosa dos tempos do carro xa nos tempos do tractor, senón que personifica, porque realmente o carro pasa a ter case sentimentos humanos, toda esa perda de poboación do rural e toda esa perda de memoria. O carro puño sempre moito cariño porque vou á erva, levo o estrumo para as cortes, boto o esterco para os terreos. É como eles dedico, o carro é iso. En cada casa había un carro, si, non é iso fijo. E a vaca se fui nunha chadelas. Na miña casa o día que eu morro, as cadra cando me enterre xa nas hai. Esta parrula, e esta linda. Cada vaca quere que o poñan ao seu sitio para traballar. Se as cambia, poño esta no sitio desta, xa o fan mal. Valeiros non cantaban, con pouca carga tampouco, peso non cantaban. Eso dependía do eixe. E segundo que madeira fora, así cantaba. Os de Freixo cantaban dunha maneira, os que eran ao mellor de cerdeira ou de outra cousa cantaban doutra. Gustábame sentilos, cuidadinho. E facía poñer as vacas a modinho, porque así cantaba máis. Pero daquela, agora pasaba un cun carro cantando, e viña outro pasaba tamén con ele cantando. Pasaban os carros cantando e a xente daballe gusto. Manuel María definíase primeiro como labrego e despois como poeta, un labrego poeta. Sí, el sempre se seduce por ese contacto coa terra, con esa lentura da terra. O arado é arado porque abra a terra sin ofendela e sin ferila. E entonces invéntase uns conceptos preciosos. A el se lle atribúe a definición de terra chá, de ser o primeiro en poñerlle o nome ao terra chá, hasta que elas chamábase tierra llana. Sí, non é o mismo. Mira que son a caldeiro hoxe, pero o primeiro en nomeala polo seu nome foi el.
A terra xa soméntese, un pobo aquí, outro acolá. A terra xa soméntese, un pobo aquí, outro acolá. Mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico, no que andan as aves a voar, no que andan as aves a voar. O resto é soedad, o resto é soedad, o resto é soedad. Eu lín o Terra Chá, pois, ao mellor, 100 veces. E lembras que sentiche a primeira vez que o liche? Sentín a identidade coa paisaxe que dibuixaba o Manuel. É como cando ves un cadro e identificas o lugar. Xa che fai... Pero non só o lugar, sino que identificas recendos. Identificas incluso soños, cousas que non se ven. Ademais, por unha calidade lingüística que o Manuel ten. Os cheiregos falamos eso que deron en chamar chairego, que ten unhas connotacións precisas da terra. Cando decimos primavera, cando o correcto é primavera, pero nós decimos primavera, as flores teñen outra cor, outro recendo. É moito máis amplio o xardín. Ese ceio, dito por chairegos, pois parece que o ceo é moito máis grande, que gana moito máis azul, que ten moitas máis estrelas de noite. Neses espacios desa pintura maravillosa que el fixo no libro, ese son cantareiro que iba polas congostras cando ia cargado e que renxía, como renxa a zanfoña, como instrumento. E aquel carro, pois, para todos nós os que tuvemos a sorte de sentilo, evoca un tempo pasado maravilloso. O meu carro é Fernadura, sabese Carballo e Freixo, é fermosa a súa feitura, e liceireza do eixo, as cousas vanse aledando, por onde o meu carro pasa, carreta merva progando, tráeme a colleita para casa, non canta na xa ninguén, por eso o meu carro canta, canta o seu eixo tamén. E a señardade me espanta, non canta na xa ninguén, por eso o meu carro canta, canta o seu eixo tamén, e a señardade me espanta. Os carros cantaban moi ben, e maiormente cando iban aos pinos e a area. Aí cantaban ben porque o peso chegaba. E despois había eixos que cantaban moi finamente. Lavaban unhas cuñas e apertábanse. Era como o freno. Porque ao costado baixo das vacas o carro non se empuxara. E apertábase. O carro cantaba. E daba que ardía o eixo. Porque o carro canta era un orgullo porque iba encima dele. Sí. E ao mellor cando viñan para casa xa decían, aí ven ali o noso carro. Xa o sinto cantar. Canto máis o carro cantaba, máis nós íbamos máis alegres. O Carballo da Portela ten 3 carros de madeira. Un é meu e outro é teu e outro é de quen o queira. Como o carro vai dando unha nota máis ou menos definida, pois a xente apoiábase nela para cantar xunto co carro. Entón é un instrumento musical. Que a xente buscara o canto reflíctese na cantidade de coplas que hai que falan do canto dos carros. Se queres que o carro cante, mete o eixo no río, despois co eixo mollado canta como un asubío. É un son que representa algo para a xente, non é un ruído. Ese andar do carro regular, pode ser con certa regularidade, pois vai moi ben ca idea esta ternaria do valse, te podes balancear mentre cantas a canción. A min con esta canción dame ganas de estar repetindo constantemente. É como que unha parte anima a escutar a outra, e a outra anima a volver a escutar a primeira, e dese xeito tamén, de alguna maneira, é reminiscente á roda dun carro.
o tractor que temos. Entre as vacas e o borrico, a traballar. Tragamos a erva, tragamos monte, tragamos as pataquiñas. Hai que traer de todo. Pois hai que apretalo así, apretalo duro. Se o floxa, xa non cantan. Ten que cantar, senón... Andábamos á porfía. Se o seu cantaba ben, o meu mellor. E despois viño outro, mellor ainda. E carros de paus, e carros de monte grandísimos aí por ser montes abaixo. Era o que había, carros e xente, os pueblos cheios de xente. E cheios de carros e cheios de vacas por todos os sitios. Home, quanto máis cheios de xente, mellor, si carai, que hai de dar buenos días e as buenas tardes. E se nos juntamos aí, vamos beber un vaso de viño. Eso é bonito, como un chourizo. Pois era unha cousa moi bonita que vivíamos todos unidos no pueblo, tiñamos trangalladas, viño o día do magosto e xuntábamos todos, cantar, bailar. E para outro día de San Blas tamén andábamos casa por casa, todos unidos os mozos e as mozas. Pois seríamos 50 veciños, só que tuvéssemos 2 cada un, 100 carros. Para despois... Uns morreron, o que eu tiña Margués, e os outros marcharon para Vigo, e por este por outro, e quedou para o Sinaide. Agora só estamos nós. E como é o único carro que hai, non se sinto máis cos meus. Non canta na xa ninguén, por eso o meu carro canta. É como unha Galicia que está despoboada, que se vai quedando solas as aldeas. Sí, é unha Galiza, pois, que se perde, que se deixa ir, monótona, nunha señardade. Non ten outra palabra. A señardade é un sentimento de ausencia, onde te sintes só, desposuído dunha xente que quixeches, de uns seres entrañables, dunhas paisaxes que non tes e que non ves. Eu penso que o Manuel, e teño falado con el, diante deste canto, pensaba que o que produce a señardade nesta ocasión co carro é ese desprendemento daqueles tempos, daquela xente, donde un traballaba cos veciños, e donde un se xuntaba cos veciños a festexar, e donde xuntos palicaban, e donde botaban un pito. É un canto á soidade, non canta na xa ninguén. É un canto para sair da soidade. Así que ten feito moitos traballiños o carro, iban sentadas todas as mozas. Íbamos sentadas no carro, eu levaba as nenas porque as nenas eran pequeniñas, e levabas no carro. Igual ao mellor iba outro chamando os bois, ou iban sin corda, dábamos a corda para atrás e iban solos. Había que traer o carro cargadiño. Cargadiño, moi postiño, O trigo tamén iba a sajar. E despois puñíase un monllos. Pois había que saber puñer o carro moi postiño con os monllos. E canto máis postiño viña, máis bonito era. María, sí que era moi neniña cando iba sentada no carro na parte. Eu que sei, ao mellor teria 10 anos ou así. E daquela decía mamá, pois ti fala as vacas para que me anden ben. E eu, falando as vacas... E que lles dicía? Dicía, anda vaca, pa diante, anda.
Teñamos en conta que no momento en que Manuel María fai este poema, o campo ocupaba a maioría da poboación galega. Eu calculo que, desde logo, máis de 650.000 persoas. Hoxe non chega o 10% diso, co cal estamos a falar dunha destrucción dunha base material agraria da que, desgrazadamente, hoxe non dispomos e que é imprescindible para a sustentabilidade de calquera país. Eu gravei o carro e sentín que aí se condensa un pouco o sentimento da zona rural, onde vai quedando menos xente, a soedade. Cando estaba gravando o carro, paramos varias veces porque se ven aquí a emoción a gorxa, é un poema precioso, humaniza o carro, fala da lixeireza do eixo. As cousas vanse aledando por onde o meu carro pasa, carreta merva progando, traime a colleita para casa, non canta na cha ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén. Que a señerdade me espanta, non canta na cha ninguén, por eso meu carro canta, canta o seu eixo tamén. Que a señerdade me espanta, non canta na cha ninguén, por eso meu carro canta. Para min, Manuel María significa quizás como a ningún outro o poeta da terra. Abarca toda a temática, percorre absolutamente todos os camiños, tanto nos temas como na métrica, é absolutamente poliédrico, por enriba dotado dunha grandísima humanidade, co cal fixo que fose un poeta realmente querido e admirado. Manuel María diz que tiña un carácter moi afable. Moito, moito. Pero cando había que poñerse serio, poñese serio. Poñese. E cando había que reivindicar, reivindicaba. E cando había que decir, decíase. A min tenme alentado en moitas ocasións onde había un ambiente hostil en que había que decir cousas e dicía, Mero, estate tranquilo. Nós decimos o que teñamos que decir, con educación podemos decir canto que iramos. E el era o primeiro en dar exemplos, saía por diante, expoñía o que tiña que decir, non calaba absolutamente nada e quedaba como un señor, porque acababa de decir con palabra cabal o que había que decir. E abríanos o camiño e os ollos aos demais, claro. A obra poética de Manuel María ten como protagonista e tamén como destinatarias as clases populares galegas. Ele entendía que estas clases populares eran as depositarias da lingua e da cultura propias do país e eran as clases que podían garantir un futuro digno para o propio país. Un futuro que pasase sempre pola potenciación do que somos e non pola nosa destrucción. Nunca identificaba el progreso con destrucción do que somos como galegos. Vos sabedes que os carros cantan, entón, cando se escoitaba o ruído dun carro por o camiño, pois xa sabías se chegaba a casa, pois era a xente desa casa ou era da outra casa. O motivo por o que os carros cantaban era o rozamento que se producía entre o cloucón e o eixe. Cada carro tiña un canto característico. E máis, a xente das casas cuidaban o canto do carro,
querían que cantara e querían que cantara de determinada maneira. A maioría destes rapaces que escoitan tan atentos nunca viron un carro e non escoitaran falar do seu canto. Agora é para eles materia de estudo gracias á preocupación dos seus mestres por darlles a coñecer o patrimonio cultural etnográfico galego. Para iso elaboraron unha páxina web, unha ferramenta que os alumnos están acostumados, porque os máis novos nestes tempos da internet e da globalización, o carro quedalles moi lonxe. Chócalles que estudiamos o carro en clase, en tecnoloxía, ademais, dicen, pero isto que é? Que pasa? Que logo ven motivos sobrados para estudiar en tecnoloxía. Estudiamos os materiais, os ensambles, que representa o carro na cultura galega e nas sociedades rurais. Pareceme moi ben porque podemos recordar a cultura dos nosos avós. É importante porque se esquecemos o pasado, perdemos cousas. Está todo cambiando, entonces nunca, se te olvidas, nunca vas a acordar de como era antes. Como nos axudábamos os galegos entre nós no pasado cunha cousa tan sinxela como o carro. Para unir as tres pezas. A web fixerona entre 5 mestres. O resultado do seu esforzo xeneroso servelles aos alumnos, pero tamén aos propios profesores, que ansiaban coñecer máis dos carros que tan preto tiñan na súa infancia. Tiña moita gana de conocer, de identificar absolutamente todas as pezas dun carro. Na miña casa, meu pai facía carros. Era carpinteiro, facía carros. E comenza o fragueiro o seu traballo. Coas pezas máis longas do carballo fai as chedas, que ligadas entre sí por unhas travesas, formarán o chedeiro do carro. O cantar do carro nos camiños, ese cantar lonxano, a verdad que é un sonido, eu creo que agradable, que desde logo que non me importaría volver a escoitalo, seguramente que a moita xente non lle importaría volver a escoitalo, Traballando tanto como se traballaba cos carros, aínda se lle ten moito cariño. Bueno, muchísimo cariño. Criámonos neso. Éramos nenas. E criámonos neso. Que ten de especial ese sonido? O sonido ten moito, porque parece que che dá unha cousa no corazón así. Mete aí. E mete aí no corazón, dixe un carro cantando. Pois sí, dá unha alegría. E ora miras para atrás, escoitas a canción que se che ven á cabeza. Pois mira, é unha canción que nin sei de memoria, procuro non sabela para ter que lela. De verdad que non, sempre a lerei e a terei dentro porque sinto diferentes cousas sempre que canto. Meu carro é de cernadura. Sabes se carballo é freixo. Que fermosa é a súa feitura. Que lixereza do eixo. Ves como a sabes? Si me vas tirando son quen de... Home, cantei na miles de veces, certamente. E habrá xente que nos este vendo e que dirá, pois, temos que volver a ser o que éramos, temos que recuperar espírito tradicional. Por qué? Pois porque ten moitos máis valores que este espírito novo que nos venderon. A canción do carro non quere volver atrás, non quere volver nos tempos, regresar, non? O que quere que esa confluencia feliz de xente, de encontro, de convivencia, pois que volva a xurdir no rural galego. Os 4 días que botamos aquí paga a pena vivilos. E ben, e coa xente, e con ánimo feliz, e cantando, e sufrindo cos que sofren. Eso é vivir. Para o tempo deixache unha obra que é un himno para todos os galegos. Xa ves. E ojalá perdure.
Dentro de 60 anos seguiremos aí cantando o carro. E que a cantemos moitas veces. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canto seu eixo tamén, que a señardade me espanta. E non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canto seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non hai canto tan fermoso e fino como un asubío, aunque as vegadas saudoso faise no arrechuchío. Non canta xa ninguén, por eso meu carro canta, canto seu eixo tamén, que a señardade me espanta. E o meu carro é cernadura, sabese carballo e freixo, que fermos a súa feitura, que lixereza do eixo. As cousas vanse aredando e por onde o meu carro pasa, carreta merda brogando, traime a colleita pra casa. E non canta xa ninguén, por eso meu carro canta, canto seu eixo tamén, que a señardade me espanta. E non canta xa